Compostela, es Compostela. Y os he retrato está en la ciudad de Compostela. No sé si os gusta pintura. Groot, un expresionista magnífico de entreguerras, que retrata a descomposición da burguesía de aquel período. Esa é a imaxe de Compostela. Ten aquí unha doceira tamén que acaba de dimitir como portavoz. E ten nesta mesma sala unha procesuada, se reflejou. Unha procesuada que lle mentiu os galegos e as galegas dicindole, díxolle ao señor Jorquera só a primeira parte. Dixo cando se tomaran medidas cautelares ou ben foran procesuados. Temos nesta Cámara unha procesada que é a señora Faraldo. E vostede mira para outro lado, supoño, porque hai un vicario que é o señor Romai Becaría que vai impedir que a procesuada salga desta Cámara. E se non pensou, como a todos pedirme a procesada, vai impedir vostede que volva a morrer no noso país algún grande dependente sin ter acabada a prestación pública cando recita un fondo do Valeo Procobos? Vai vostede a mellorar as condicións de vida do noso país? Vai a abrir os comedores escolares como estamos pedindo de la Alternativa Galega de Esquerda, como lle está pedindo Cáritas e como lle están pedindo a ONG para que os nenos e nenas podan, polo menos, facer unha comidoría? Vai mudar e rectificar as súas políticas, señor Feijóo, ou vai seguir coa política de ti máis? Porque as urnas, señor Feijóo, xa falaron e o seu partido está ferido de morte.